Prisión provisional comunicada sen fianza para José Irín, o presunto homicida de Barro que rematou coa vida de Jéssica Fernández. O varón de 41 anos foi citado a declarar esta mañá nos xulgados de Caldas, onde tanto na súa entrada como saída vivironse momentos de tensión e angustia. Un grupo de persoas agardaba ali por el entre insultos e berros que reclamaban xustiza para a moza. A vítima era natural de Verducido, en Pontevedra, aínda que residía coa súa parella en Portas. Tiña moito vínculo con Barro, onde residían familiares seus. Os feitos que remataron coa súa vida tiveron lugar o pasado xoves neste cruce da N550 en Porráns. O home empotrou o seu coche contra o de Jéssica, o que nun primeiro momento semellaba un accidente, converteuse axiña en algo máis. O accidente xa se viu que era dunha envergadura importante e que a ocupante do vehículo que levou o golpe que estaba en moi malas condicións. Bueno, era un accidente un pouquiño inexplicable por o sitio no que é e porque non a velocidade que tiña que ir o outro vehículo. O home tería aproveitado que a vítima estaba detida neste cruce para acabar esnafrándose contra o seu coche xusto á altura da porta da conductora. Tivo que facelo a unha gran velocidade, vendo estas pegadas que mostran como o vehículo de Jéssica foi arrastrado durante metros. Detrás deste caso atoparíase un episodio de acoso que ven de vello. De feito, a moza denunciara por terlle picado as rodas do coche, unha situación da que eran coñecedoras ambas familias. Este tipo de situacións son moi duras para o entorno e para a familia da persona que falece, son duras tamén para a familia e o entorno da persona que causa este homicidio, pero son cosas que hai que esclarecer. E á vista do ocorrido, o alcalde entende que estamos ante un caso de violencia machista, aínda que o agresor non fose a parella da vítima, un argumento que comparte a voceira do goberno local de Pontevedra, de onde era natural Jéssica. Para nós, malia o que diga a legislación estatal, isto ten que ver con violencia machista. Isto é, de novo, máis unha vez, un feminicidio. Un ataque contra unha muller acosada, contra unha muller que estuvo sufrindo violencia ata o punto de acabar coa súa vida. Tampouco teñen dúbidas no colectivo feminista Pontevedra presente esta mañá ás portas do xulgado de Caldas. Falan dun feminicidio. Feminicidio porque realmente non se pode, evidentemente estamos en frente do xulgado, acaban de entrar e de momento non hai unha sentencia firme, nin tampouco había un vínculo estreito de parella, nin afecto sentimental, co cal non se vai a tratar, penso, dende o meu punto de vista, moita sorte vamos a ter como un acto de violencia de xénero, vale? Co cal se fala de feminicidio e violencia, un acto de violencia machista. Para mañá hai convocadas diferentes concentracións de repulsa en toda Galicia. Antes, esta mesma tarde, en Barro, o Círculo Próximo de Jéssica organizou tamén un acto de repulsa ás portas da Casa do Concello.